A música, presente en todos os cantares, soa de xeito especial naquel que levaba o número 26 da primeira edición e o 29 na segunda e sucesivas. O eu que o canta, a ritmo de muiñeira, vai interpelando en ton retranqueiro a todo o seu contorno. Un lenzo brincadeiro da vida labrega, do que Estíbaliz Espinosa glosará unha estrofa, esta que tendes aquí, xunto con outros versos de outros poemas deste mismo Cantares e máis alá. Hola, boa noite, boa tarde. Pois xa nos ten 150 follas a rosa, xa non é só de 100, e foi moi emotivo estar sentada aí sentindo o corazón latexar contra a cadeira, contra a silla, escoitando as que me precederon, e supoño que o seguirá sendo moi emotivo escoitar as que faltan. Porque isto é unha especie de híbrido, de Frankenstein, de Rosalías que estamos facendo entre todas, non? Unha muller fractal que se subdivide, que se multiplica. Fixen un texto que se chama, que titulei O transvisible. A verdade é que fun bastante pouco obediente, fíxeno ás presas e mal no último momento, como os deberes cando nena. Pero bueno, saíu bastante arroutado. Chámase O transvisible e comeza cunha cita de Roberto Vidal Bolaño, que tamén me veu ver estes días, por outra cuestión, no seu agasallo de sombras. A cita di así: Por un casual, despois de exercer de filla exemplar, de muller sofrida e de nai perfecta, quédache tempo para exercer de poeta? Muller que sabes, anoxas. Abra que sempre se abra. E ábrense paso os pensamentos coa súa mutación celular de especie invasora, asombrosa, asom-rosa. Rosalía, move ese mostacho teu para que saibamos que es ti. Pestanexa tres veces se queres que che deixen en paz. Podes cravarnos nas pupilas a túa bota azul, caballera, miña señor. Podes o que unha vez tiven enriba daquel penedo. Non. Non che temos medo. Pero vaia. Algunhas fixemos máis cousas que escribir poemas. Amamos, aborrecemos, sufrimos, tivemos fillos, pasamos fame. E se vives afastada do trato ca xente, faste interesante. A tola! Escribir como parte dun proceso ou aquel de sociofobia. Escribir como voz que retella, retalla, agasalla sombras e mira ti. Pídenme un Frankenstein de textos. Así que sacho un cerebro que se me abre nun fungo nuclear, bio, lento, metido a presión no cranio do verso. Plank! Parte dun multiverso. Rosa Bolaño, Vidalía, que cousas tes? Polícrates, que tes? Iso de ver ala de moucho na curuxa que ri, Atenea, que le, que le, que lía, Rosaliz, que carallo tes? Pola túa matriz de 7 kilos na que se tronza un cancro, transmitido de prostitución en prostitución. Polos teus fillos de holograma, moitas cousas lles dixera, moitas cousas lles contara. Follas vivas que ao pasar encortan no dedo co canto, o canto das follas cantaren pola graxia, pola fouce que fauce ou salta dun golpe, dun soio. Parimos realidade túa que conforme pasan tempo e tinta, aumenta, rebenta. Que escolla entre ser quen el quere que sexa ou ser eu mesma. Que dencho de gato, o de Schrödinger, digo. Que come e non come, un home un home, un gato e un bicho, e dona, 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 donde Rosalía, Elía, Elía, unha rosa éche unha rosa, éche unha lea, lía con ela, la femme fractal. Transuránica a capricho. Move o mostacho, muller. No prebe do prato que che han fartar pronto. Só fala para se escoitar a si mesma. Quere o saber todo e non sabe nada. Onde está o seu talento? Non che teño medo, gachi gachi, que se oíra e nos falara, crac gon crac policrá. Muller que sabes, moito me sabes. Home, que tes? Home, que dádeme un. Humus de abismo nun imbécil mundo. Estou que rebento. Estou que. Trans que. Sei que. Abrídeme os pensamentos para eu saber se aínda cantar vivo a folla viva. Curuxas. Ben, hai outro texto que é un diálogo con varios libros, moitos autores, que é un pouco unha especie de, bueno, de ver os libros e a literatura a través da nosa relación coas persoas, ou velos como parte da nosa relación coas persoas, non? En ese diálogo con eses libros tamén aparece Rosalía, claro. Monogamias sucesivas en andeis de Ikea. Que ben quedarían os meus Tolstois entre os teus Dostoievskis. Petrificados no xeo do andel central, xusto antes de fundírense en campos de Nabokovs, ferventes de Bakunins. Os meus coetses axexaríannos en silencio, madeira que renxe un pouco, antes de que os teus Millers chimparan o chan a mantenta só por desconcentrar as miñas Ajmátovas. A Woolf de min viría a uliscar a túa man, cunqueirá. E foderiamos modo pedante, citando a cegas, e logo separariamos rebolándonos Colets á cabeza, bebéndonos desgrazados gin Hemingways en bares pound de Vilamatas. Moebius e cun aquel de Marco Aurelios. E sábese que volveríamos ser felices clandestinamente cun Lispector agochado baixo a gabardina, disposto a se enfrontar a todos os teus Milers en tarxetas de memorias Kingston para tripas electrónicas. Manuel Antonius racheando a súa celulosa para procrear en tinta Pizarnik. Ante o meu pezón sen lentes un Sagan, tombado boca arriba baixo o teito celeste, e Benjamins devorados por tisanuros e avelaíñas da túa casa no campo. E que sería do enigma do libro Colombo encadernado, a bizantina, que só con moverse 3 milímetros na parede abre un pasadizo até a cripta dos teus Poes, liados cos meus Vernes. Lovecraftados con pesar, vai ser que con vergoña, de termos acortazarados sen medida nin cernuda, Rulfos que fan que non se coñecen, no Beckett sen ende desta vida. Traga os teus pinchos, que xa eu me inxecto as Yeguí directas en vea. Bellísimas magdalenas enchoupadas en Flauberts e todo Aristóteles nifrado de Cervantes até o Códax. Os nosos respectivos gatos non esperaban vocexar de novo entre Safos e Catulos. Soñaban ser Mixó en Asia, si, pero non isto. Malia que ás veces as túas biografías de Bolívar poidan sorrirme un pouco. O certo é que se han esquecer todas e cada unha das Agotas. E as Munro, e os Valles, un a un. Mentres, nas bili baleiras fumega a bosta o fresco de tanta vaca sagrada, e triste ao fondo na cociña un caldo de centola gógol que non se come ninguén. As frases empezadas para min acabarán en frases para outra, que serán o principio da frase doutra máis, e o mesmo os meus Pessoas lombo a lombo con outro sabe Deus que até cando. Pero por todos os gambots do mundo, deixemos xa de desautorizarnos. Que arda Alexandría engavetada en alexandrinos. Que ardan hordas de papel ou babel, tinta defunta. Que arda o bosque das Ardenas, a ardora no mar de fora. Personaxes e os seus caracteres derretidos polo lume, frases inmortais reducidas a cinza chovida, e naves, as famosas naves. Que ben lle senta esquecer a tanta tinta. Ata que aparecen uns Dickens, repentinos ao dobrar a esquina, cargados de novo con papeis. E as follas Da miña Rosalía pásanse soas. En autoplay, unhas, e as outras saen voando.